Laura é unha zaragozana que chegou hai 7 anos a Ourense. Antes de que todo isto comezase, traballaba nunha barbería por conta allea e o confinamento para ela tivo unha particularidade. Pues la pandemia me pilló a mí súper embarazada, a punto de dar a luz, y di a luz el 20, o sea, el 18 de abril de este año. Y nada, bien, vamos, ahí me pilló el confinamiento. Non lle faltan ganas nin ilusión, así que o pasado día 5 abría as portas do seu propio negocio. Yo ya tenía en mente, pues, tener algo propio, ¿no? Lo que pasa es que, claro, ahora para conciliar, pues he decidido abrir. Estoy muy contenta porque la acogida está siendo bastante buena y, oye, ya me han venido alguno, pues, que ha traído otros, entonces, oye, parece que esto va bien. Tiña claro que a situación actual íalle plantexar novas exixencias. Muchos me han venido y me han dicho: "No, es que yo llevo mucho tiempo sin cortarme el pelo pues porque tenía miedo, ¿sabes?, de contagiarme y tal". Yo lo entiendo, porque, a ver, estamos en una situación que, claro, es un hándicap, o sea, para nosotros es pues un añadido más. Pero bueno, yo desinfecto todo, tengo los utensilios esterilizados y desinfecto las máquinas con cada cliente y yo estoy contenta. Y bueno, yo creo que la gente aquí se tiene que sentir segura. María Antonia abriu a finais de outubro, era un proxecto que quería levar a cabo e a pandemia non a frenou. De feito, está moi satisfeita coa acollida no barrio. Abrimos o 29 deste mes pasado. E, bueno, que nos atrevemos é que é unha idea que tiñamos en mente. Eu levo traballando 32 anos no sector, entonces, pois, coincidiu ca pandemia, pero, bueno, era unha idea que estaba en mente, e no momento que o podemos levar a cabo, pois así o fixemos, estamos moi contentos. A aceptación é moi boa. Temos produto de boa calidad, tratamos de que sea nacional e local, e a xente lle gusta moito o artículo. Di que o que si se nota é o peche dos negocios da hostelería dos veciños. E pois sí, porque a verdad son moitos compañeiros que teñen os locales e a verdad, pois notase e sentimos que tamén non estén. Os pequenos negocios pelexan por saír adiante nun momento moi complicado, pero no que tamén atopan esperanza.